Nos empezamos en Galicia con unha sumación en Ourense e despois tuvemos a segunda, foi moi importante porque era o fillo do alcalde de Castro de Rei, emigrado en Argentina, don Darío Rivas, que constantemente busca o seu pai. Cada vez que viña a España, a Galicia, buscaba o seu pai. O seu pai non era un fusilado, que era un paseado, o sea, era unha desaparición forzosa. Hai aproximadamente 13, 14 anos foi a recuperación do corpo do seu pai, porque iba pueblo por pueblo e en un pueblo dixéronlle: aquí enterraron un home que debía de ser alcalde, que levaba gabardina. E a partir de aí, pues, dimos con él. Entonces, en este caso, é o caso dun familiar que busca e busca e busca e busca e, bueno, hasta que sabe onde está e vamos a exhumalo. En outros casos, son familiares que buscan e nos piden que identifiquemos el lugar. Eles nos dan unha serie de pistas, hai unos protocolos de solicitud e nos dan unha serie de pistas e a partir de aí empezamos nos a investigar de moitas maneiras. Investigamos en archivos, investigamos en registros civiles, investigamos en iglesias, en registros da iglesia, traballamos tamén moitísimo con fontes orales e así vamos reconstruindo. Depende do caso, é máis fácil identificar ou máis difícil. Por exemplo, as persoas que son objeto de desaparición forzada nos primeiros anos do alzamento militar, non hai documentación, evidentemente, e non hai testigos, polo tanto é bastante difícil. Pero, bueno, a xente va mantendo esa memoria. O que pasa é que a veces saben de persoas que apareceron mortas, pero non sabemos quen son. Pero despois temos outro momento importante, que é o momento do maquis, da guerrilla, e aí sí hai bastante documentación, porque claro, para a Guardia Civil documentaba todo, e además era unha honra documentar que se mataran e que se abatiran a unos chamados por eles bandoleros, aos guerrilleros do monte. E aí normalmente solemos ter bastante documentación. Aí é máis fácil, están enterrados además en cementerios, son chamados veciños para velalos e para enterralos, polo tanto aí, e é un poquinho máis cerca, porque xa estamos falando de finales dos 40. Entonces, hai esas dúas posibilidades. Ou ben que o familiar sepa onde está enterrado, ou ben que non o sepa e nos iniciamos a búsqueda. En moitas fosas hai un familiar que nos solicita que exhumemos e a veces está enterrado con 4 ou 5 persoas. Entonces, estas outras 4 ou 5 persoas, pues buscamos os familiares, que normalmente é fácil buscalos, pero e a veces tamén a prensa e os medios de comunicación nos axudan. Temos claro, todos os que estamos no tema da memoria histórica, que isto é unha labor do Estado, non é unha labor de voluntarios. O Estado ten que facerse cargo da recuperación dos corpos, da honra, das persoas que foron represaliadas durante o franquismo. Os centos de miles de persoas que pasaron polas cárceles, as persoas que foron torturadas, as persoas que foron asesinadas, as persoas que tuveron que exiliarse, as persoas que se tuveron que tirar ao monte, é o Estado o responsable de recuperar a esas persoas, porque esas persoas foron víctimas do terrorismo. Entonces, como Estado, non se tomaron as medidas debidas. Se tomaron a veces, en algunos casos, de alguna maneira reparador, mandar unha carta considerando que ese juicio fora un juicio legal. As familias eso consideran que estuvo moi ben. Hubo gobernos tamén o goberno Zapatero que se fixo a Lei de Memoria Histórica, que sendo como foi incompleta, si serviu para moitas cousas. Por exemplo, para que se falara do tema.
É moi importante que salgan nos medios de comunicación as cousas. No momento que salen nos medios de comunicación, existen. Se non salen nos medios de comunicación, non existen. Volvemos outra vez ao silencio. Hai unha anécdota que me gustaría contar de unha persona que era un familiar de unha das víctimas do acebo. No acebo fixemos unha exhumación da plana maior do Batallón Galicia e unha das personas que era de cariño, a súa irmá, Fumbela, e tiña unha foto escondida e enseñouma. Dice, e fomos ao fotógrafo e dixo o fotógrafo, e este home quen é? Dice, nada, unha foto que tiña vella na casa. O día seguinte saliu na televisión o caso e saliron as fotografías e, bueno, e os casos. E alguén lle dixo, e logo ese que falaban, que ten os teus mismos apellidos, é algo de ti? Dixo, sí, e dixo toda orgullosa, é o meu irmanciño que morreu, que mo mataron. O sea, antes da televisión non falaba do tema, despois da televisión, eso saliu. E iso é moi importante. É tan importante como a apertura da fosa. Na apertura da fosa sale a luz todo ese sufrimiento e esas aperturas de fosa significan pues, que todo o mundo va a colaborar, todo o mundo va a escoitar, todos os anos de silencio de repente desaparecen e se abren e é realmente reparador, bueno, de alguna maneira. Que os poderes públicos se fagan cargo destas personas, do sufrimiento destas personas, é fundamental. É fundamental. Pero nós estamos a donde non chega. Os poderes públicos vamos índonos con o noso traballo de acompañamiento, búsqueda, exhumación, denuncias, investigación, e na medida que podamos, pues, sacar á luz esos tres principios básicos, que son verdad, e que é reparación, e de alguna maneira tamén a justicia, porque, como sabemos, eso non pudo ser feito en España, pero a justicia argentina está axudando a que se poda, polo menos, presentar unha denuncia e intentar despois, pois, facer o traballo que estamos facendo por orden judicial. Os xueces teñen que facer teñen que facer cumplir a lei. Entonces, se non hai unha lei que cumplir, eles non a poden aplicar. Nós, cada vez que abrimos unha fosa, o primeiro que facemos é chamar o juez. E temos tres tipos de jueces. Unos que se inhiben, porque realmente non é competencia deles, xa pasaron máis de 50 anos, e nos dicen que o juez ali non ten a que ir, que é unha cuestión arqueolóxica. Hai outros jueces que veñen, pero realmente non poden facer nada, porque non teñen unha lei que os ampare, e, bueno, e hai outros jueces que nos amenazan con mandarnos a Guardia Civil, etcétera, etcétera. De maneira que os jueces, en realidad, pouco poden facer se non hai unha lei que non hai unha lei pola cual, ante a posibilidad de unos restos humanos, se faga como en cualquier outro caso. Hai unos restos humanos, avisa a Guardia Civil avisa al juez, el juez manda exhumar e investigar, facer as pruebas de ADN, Pero claro, isto significa investigar. Hai un asesinato, quen o matou, por qué, donde? Entonces, necesita realmente unha lei que o ampare, que é o que nós estamos pedindo. E o mismo pasa pues, coa Guardia Civil, etc. De todas maneras, sí decir que como hai unha incoherencia en general, pues non hai unha unanimidade. Por exemplo, no tema dos alcaldes, depende. Hai alcaldes que nos apoian e que veñen a dar facilidades e que de distintos colores políticos e presiden las entregas de restos, como debería de ser, e outros que non queren ni aparecer, que lles parece unha... non sei por qué, non podemos facer as entregas de restos así, ca solemnidade de vida. Entonces, depende, non hai unha
unha idea así como moi clara. De todas maneras, nos facemos a entrega dos restos en un lugar público, en fin, e los entrega normalmente unha autoridad, os familiares, un pouco como para compensar, no vamos a entregarlos en la, no sé, clandestinamente, ni eso, eso es un acto cívico, un acto importante y solidario. Comparamos o que sucede en España con lo que sucede en otros países y realmente es una diferencia realmente abismal y no se comprende, desde fuera no se comprende. Eu estuve hai pouco tempo en Toul, que é unha ciudad que sufriu moito durante a guerra, sufriu moito cos nazis, e era unha ciudad moi importante da guerrilla, do maquis. Ser maquis o familiar dun maquis en Francia es algo importantísimo. E a mí me pareceu moi emocionante, porque si ben os franceses, todos sabemos que meteron os españoles en campos de concentración, durante o goberno de Vichy, bueno, sufrieron enormemente, sufrieron fame, torturas, etc. Despois realmente foron esos mismos españoles que sufrieron tanto na guerra propia, como despois nos campos franceses, foron os que se incorporaron a loitar contra o nazismo. Eu recordo que había un lugar donde chamábanlle el lugar de los españoles, que era como un hueco enorme donde vivían 12 o 16 maquis que estaban allí en el monte, tapados con paja, etc. Y era el lugar de los españoles, y ponía el alcalde, él había comprado con su dinero el lugar para que fuera un lugar también de memoria. Aquí estuvo Pedro, Juan, Federico. O sea, que tenían un monumento hecho, habían reconstruido el lugar donde vivían, a unos españoles que no sabían ni el nombre, porque eso seguramente era el nombre de guerra. Y además tenían una exposición en el ayuntamiento dedicada a los españoles, a unos hombres que no sabían ni quiénes eran, ni si era eso su nombre real. Y a mí me emocionó profundamente, porque la gente del monte, los guerrilleros que luchaban por la libertad en España, todavía les llaman bandoleros. Entonces esa diferencia, pues bueno, es terrible. Con respecto a las cárceles, bueno, yo tengo que decir que me quedé profundamente sorprendida de muchas cosas. Yo empecé a estudiar, a hacer un pequeño blog, que ahora ya va creciendo, es muy grande, que se llama Memoria do Cárcere, sobre los presos de la cárcel de Coruña. Entonces empecé a investigar e resulta que estuvo presa media ciudad. Moitas das persoas que eu coñecía ou estiveron presas ou tiveron un familiar preso, etc. Bueno, pues os meus veciños, o pai de unha persona que conozco moito, etc. Entonces, bueno, pues vas tirando do fío e vas vendo moitas cousas terribles. A fame que se pasaba, o sufrimiento que hubo ali, o diñeiro que chegaba para alimentar os presos que nunca chegaba a eles, o garrote vil, las historias tan impresionantes de presos condenados a morte y cantando, bueno. Y personas que contan, porque la represión más dura no era na cárcel, era na comisaría. Personas que contan, pues da miña edad, que van todos los días a un club que hai en Coruña que se chama Solana, que va a bañarse, e que casi sempre se encontra a persona que o torturou, impunemente. E non a ela, a moitas outras persoas. Entón, eso te deixa un pouco como descolocada. Conocer o que pasou nesa cárcere é moi interesante, é moi curioso, porque a xente ten que saber esas cosas. E pola cárcel pasou todo o mundo. Pasaron alcaldes, pasaron dirigentes sindicales, pasaron todo tipo de xente. Decía unha vez unha señora, que pena ter lingua e non poder falar. Porque sempre se decía, non fales desto non se fala. E a xente non falaba por varias razones. Una por medo, outra
para que os fillos non viviran con odio. O que pasa é que o dolor queda aquí dentro e non sale. E solo sale, primeiro, falando, contando, e logo hai que facer como unha limpieza e unha reparación. Hai que facer unha actividade, digamos, psicosocial, porque la sociedade enferma a familia, enferma todo o entorno, cando isto non sale a la luz. E as persoas van morrendo, increíblemente, canto máis maiores se fan, máis teñen esa necesidade de contar o que pasou. E por desgracia, moitos falecen e os fillos nunca lle puderon preguntar. E agora todos nos tiramos os pelos por non preguntar aos nosos pais, aos nosos abuelos, o que eles contarían evidentemente con moito gusto. A palabra é fundamental desde o punto de vista, evidentemente, como fonte histórica, pero a palabra é fundamental para poder sacar sentimentos e sacar tanto dolor. Hasta ahora, os profesorado tanto de historia como de outras materias, temos unha cosa que se chama libertad de cátedra, hasta ahora. Sempre podías incidir máis no que en ese momento era máis relevante. Eu estou en medios rurales e a arqueología dábame unha importancia enorme, porque a arqueología estaba absolutamente presente. A arqueología é todo o que ten que ver ao redor, restos arqueológicos, e todas as lendas que había de arqueología. Entonces, nós traballábamos aí un montón. Outros aspectos geográficos que teñen que ver ca natureza, en geografía, claro. Nas cidades podemos traballar máis en urbanismo, novos grupos sociales, novas sociedades que se van formando, diferentes. E, desde logo, hai algo que é fundamental, que é a historia reciente. Non ten ningún sentido que estemos estudiando outra vez a Edad Media. Eu teño libros que falan da Reconquista e de la repoblación en Castilla, pero eso é unha cosa que era horroroso daquela e é horroroso ahora. Non digo que non se estudien as ideas generales de lo que supuxo esa relación que hai entre a cultura cristiana, a cultura árabe, etc. Pero vamos a estudiar la repoblación, el Duero, e tal, é unha cosa absolutamente ridícula. A historia reciente se estudia en toda Europa, se empeza desde a historia reciente a partir de que restos temos do que estuvo pasando en estos últimos anos e empezar por la transición, el franquismo e ir para atrás, o de atrás adiante, pero bueno, digamos que isto estudialo en conciencia. De todas maneras, eu cos pequeniños de primeiro que teñen 12 anos, que traballan con fontes orales, pois o primeiro que fan eles é a súa autobiografía. Entonces, é unha maneira moi interesante para traballar, fontes orales, fontes escritas e fontes icónicas. E entonces empezan a traballar por eles mesmos, todas as fontes que necesitan para facer a súa propia autobiografía, a carta de identidade, el certificado de nacimiento, la familia, en fin. E a partir de aí empezas a encontrar cosas, porque fan árbore genealóxica, e aí xa salen cosas. Saliron máis hai tempo que agora, porque agora xa son moi pequenos, claro, agora xa son bisnietos. E podo contar a anécdota outro día un neno que conta que o seu bisabuelo morreu no 36 en Ferrol, en setiembre. Dixo, enfermo non estuvo teu bisabuelo, non, enfermo non. Morreu, pegaronlle un tiro. Bueno, pois o neno empecé a investigar, e o abuelo deste neno, fillo deste bisabuelo que tal, estaba tan contento, o neno estaba tan contento do seu traballiño do seu abuelo. O abuelo choraba tanto de que alguén lle preguntara este caso, que, vamos agora a facer un homenaje, etc. O neno por primeira vez viu que non solamente investigou sobre o seu bisabuelo, sino que fixo moi feliz o seu abuelo, porque alguén interesáballe, escoitáballe, e que de repente a clase de historia realmente valía para algo.